Benvidos a unha nova entrevista de Atlántico TV. Os acompaña Rubén Pérez Correa. Benvido. Que tal? Moitas gracias. Candidato a alcaldía de Podemos María de Vigo. Como afronta estes comicios nos que a maioría de enquisas pois dá un lixeiro baixón aos apoios e incluso aos concelleiros que... Bueno, nos sorprende bastante a receptividade que está tendo a coalición, non? Hai unha coalición de significantes moi diferentes. A María de Vigo era un espacio municipalista que existía, Podemos nunca se presentou o proceso das municipais como tal, e si estamos detectando un proceso de reactivación importante dese electorado, non? Si é certo que todas as enquisas o que din pois de todas as casas, non? Están dicindo que falan dun 35, dun 40% de persoas que aínda non decidiron o voto, non? Nas eleccións municipais, que na primeira semana de campaña aínda teñamos un nivel tan alto de abstencionismo, pois obriga aos partidos, sobre todo os partidos que aínda non temos posicionado o voto, non? O voto tradicional noso se soe posicionar na última semana de campaña, a facer un esforzo extra. Nos entendemos que vamos a recuperar unha parte sensible do voto do 19 e vamos a intentar facelo dunha maneira moi clara, explicando a proposta programática e o traballo que fixemos estes anos, non? Que a nosa proposta política creemos que ten unha dificultades sempre para poder expoñer, porque non temos nin os medios de outros partidos, nin moitas veces os foros, non? Pero vamos a utilizar esta campaña precisamente para mobilizar e tensionar esa parte do electorado que a estas alturas ainda non ten claro quen quere votar. Chega a desmotivar ou desmoralizar facer campaña nunhas eleccións na que se enquisas dan unha maioría absoluta para un candidato? Eu milito en Izquierda Unida dos 15 anos e nunca tivemos procesos electorais bons, sempre tivemos pois todas as dificultades do mundo para facer campaña, non? As enquisas o único que din é que o electorado do PSOE está posicionado, pero creo que queda moito traballo por posicionar o resto do abstencionismo ou o voto político, non? De todas formas, cousas máis miragosas se miraron, non? De plantexar que escenarios de maiorías absolutas e haber vuelcos de goberno. Nos entendemos, ademais, que hai unha cuestión central na cidade que é a existencia da oposición. Non é o mesmo que as 7 concelleiros da oposición que as 5 ou que as 3, porque 7 concelleiros é un número mínimo que se require, entre outras cousas, pois para pedir un informe ao secretario, como aconteceu nesta legislatura, que conquerimos paralizar cabo está, e despois de ese informe solicitado por 7 membros da oposición. Creo que nesa cultura democrática, nesa cultura política, os vigueses e as viguesas deberían saber a importancia de ter unha oposición precisamente para contrarrestar determinadas posicións cesaristas que nesta cidade nos últimos tempos se van generalizando. Xa meténdonos na campaña, o lema da tua candidatura é recuperar Vigo. En que sentido recuperar Vigo? Bueno, nos dimos moitas voltas a cal tiña que ser o lema de campaña, non? E quixemos o de recuperemos Vigo non como un lema nostálxico de recuperar un Vigo dos anos 80, dos 90, o Vigo da movida, non se trata de nostalgia, non? Pero sí se trata de recuperar determinados debates que foron centrais no municipio desta cidade, non? Un deles, por exemplo, son determinadas infraestructuras que están abandonadas. Falamos abertamente dos terrenos industriais ociosos como os de Álvarez, fixemos un acto ali. Falamos de recuperar o Verbo, un museo, un contedor cultural que o temos absolutamente abandonado e nada valorizado. Falamos de recuperar, vamos a facelo ademais esta semana, valores tamén patrimoniais que tiñamos a través da antiga Caixa como Cine Fraga. Recuperar tamén a democracia nesta cidade. Antes de Abel Caballero pois non se modificara de maneira sustancial o regulamento do Pleno. Chegou a María de Vigo no ano 16, se fixo unha modificación do regulamento que, entre outras cousas, dificulta a xestión democrática da oposición. Recuperar o movimento veciñal crítico que confrontaba e que era un contrapoder aos gobernos municipais de calqueira cor, sempre un movimento veciñal crítico e alternativo, e recuperar tamén valores que tivo esta cidade como empresas públicas. Nós tivemos unha empresa municipal de augas que xestionaba directamente o Concello de Vigo, que se privatizou nos anos 90 e ademais nun momento en que moitas cidades, as capitales europeas xa fallanos, pero cidades como Valladolid, por exemplo, xa recuperaron e remunicipalizaron o servicio de auga, para recuperar tamén
ese patrimonio público que vendimos a empresas privadas e que eso significa que un de cada 4 euros de gasto do Concello é para pagar a empresas para que fagan cousas que poderíamos facelas en moitos casos directamente con fondos propios do Concello. Mencionei un rato o movimento veciñal, que está poniendo moito énfasis nesta campaña. Perdeuse ese movimento en Vigo? Sí, onde tivemos un acto coa Federación Veciñal, recoñecían todas as dificultades que temos a oposición para fiscalizar o traballo do goberno, tamén o ten o movimento veciñal. Hai unha falla de relevo, non? Os mozos e mozas non ven no movimento veciñal un sitio onde participar, onde facer determinadas propostas de mellora do barrio, e tamén unha das cuestións ademais que nos criticamos dunha maneira máis clara a Abel Caballero é non entender a crítica. Un alcalde ten que saber que sempre vai haber un movimento veciñal que exixa cuestións de barrio que moitas veces non son coincidentes co que quere facer un alcalde. Un alcalde quere inaugurar cousas, quere estar en campaña electoral permanente, e o movimento veciñal, pois o que pon en valor, ou polo menos o que significa, o que pon luz, son as carencias dos barrios, non? Todos os alcaldes saben que é un contrapoder, menos Abel Caballero, que non entendeu que hai un movimento veciñal que pode ser crítico e o que fixo foi intentar exterminarlo, e para nós é unha eiva democrática terrible. O movimento veciñal xoga un papel en democracia importantísimo nesta cidade. Antes incluso de que chegara a democracia política, o movimento veciñal xa iba constituíndose, as primeiras asociacións de veciños naceron na clandestinidade, e creemos que ese valor tamén hai que recuperalo, porque o movimento veciñal, como digo, sempre é un contrapoder do poder político e temos que valorizalo como tal. Bueno, ao teu xuicio, cales son os principais os problemas máis urxentes de Vigo, ou dito de outra maneira, que é o que farías nas primeiras semanas como alcalde? Nesta legislatura, a medida que se iba cronificando a situación da crise da COVID, inflábanse os precios, notábamos un incremento notable dos prezos, dixemos que a vivenda tiña que ser tamén un tema municipal, non? Decíamos que non é argumento decir que os concellos, neste caso o Concello de Vigo, non ten competencias en materia de vivenda. Os concellos teñen competencias en materia de vivenda, que lle dá a lei de bases, e polo beneficio dos seus veciños poden realizar actividades orientadas tanto a conformar parques de vivenda pública, directamente con promoción pública da administración local, ou ben, en moitos casos, tamén con acordos como pode ser coa Sareb ou entidades bancarias para a cesión de uso de determinados inmobles. Decíamos que era un tema que tiña que xogar en campaña. Cando presentamos o acordo de coalición de Podemos en Marea de Vigo, dixemos que queríamos focalizar e colocar a vivenda tamén como un debate municipal. Curiosamente, sempre que o decíamos na legislatura, se nos decía que estábamos blanqueando as competencias de outras administracións con responsabilidade. Esta campaña está demostrando, e con a lei de vivenda que vimos a aprobar esta semana, que os concellos ahora teñen toda a potencialidade para facer o que non fai a Xunta de Galicia, para facer o que moitas veces tampouco fai o goberno central, e por lo tanto nós queremos que o Concello de Vigo desenvolva os ámbitos de vivenda pública que figuran no plan xeral, que chega a acordos coa Sareb para ter cesións de vivenda, como por exemplo as rúas, as vivendas que están na rúa privada moderna, que creo que tamén sería unha parte importante incorporar ese parque público municipal. E para nós non é unha cuestión menor, porque coa suba dos tipos de interese, coa desaparición do alugueiro no centro urbano, moitas veces empuxado, ¿no?, por ese alugueiro vacacional, creo que ahora mesmo lle preguntas aos vigueses e as viguesas o que lle está preocupando máis, e dende logo o tema da vivenda, os incrementos, a falla de vivenda pública e os problemas que está vendo con incrementos de alugueiros moitas veces insostibles e que lanzan prácticamente a pobreza a moitas familias que incluso teñen ingreso a través de salarios porque son traballadoras, ¿no? Creemos ademais que esa pode ser perfectamente un tema a introducir na campaña electoral. Bueno, a cultura e outros temas recurrentes nas actos de campaña de Podemos, de Marea de Vigo. Que lle foi falla a Vigo neste sentido? Bueno, todo, decir, nos culturalmente fomos unha cidade moi avanzada, tivemos non só toda a cultura explosiva da cultura alternativa dos anos 80 e 90, sino que tivemos programas culturais moi importantes, actividades como o Move Vigo, que ligaba a actividade do movimento asociativo da asociación de veciños coa acción institucional. Todo iso ahora mesmo é un erial. A cultura en Vigo se explicita en 4 ou 5 cousas, pero do que é a pluralidade da cultura, do que son os contedores culturais, a revitalización dos museos, ou incluso cuestións tan sinxelas como ter unha rede pública de bibliotecas que tamén vehiculice unha parte da senda cultural, nesta cidade estamos a nos luz. E non é que o digamos nós dende a coalición Podemos Marea de Vigo, sino que o di tamén a Fundación Contemporánea, que evalúa tamén a calidade da proposta cultural de moitas cidades, e a realidade é que Vigo non está
Cando decimos no top 5 ni no top 10, en fin, Vigo non está ni siquiera nos parámetros de gasto cultural por habitante e de política cultural expansiva que teñen outras grandes cidades do Estado español. Bueno, coa primeira metade da campaña xa atrás, como ves a carreira por a alcaldía? Crees que podedes dar a sorpresa mantendo os concelleiros ou Sí, noso objetivo, dende logo, é manter o grupo municipal como elemento crítico con todas as dificultades de traballo que tivemos nesta legislatura e con todo, moitas veces digo, esa santa alianza que hai de moitos intereses económicos, políticos, sociais, de que non haxa unha voz crítica ou unha voz un pouco diferente no conxunto do pleno, non? Hai moita xente que quere traballar para volver ao vello status quo dos tres partidos, PSOE, PP e BNG, que se alternaban, que pactaban un urbanismo, que pactaban as grandes cuestións, que privatizaron servicios públicos. Esta cidade vimos de tres partidos que pasaron polo Concello e que todo o mundo lembra cal foi a súa xestión, e dende logo nos queremos que ese status quo non perviva nesta cidade, porque nese status quo donde se fixeron as grandes falcatruadas en materia de plan xeral, en materia de moita xestión, incluída a Vitrasa. Todos estes males que vivimos agora con esta empresa teñen que ver con decisións que tomaron alcaldes dos cores políticos históricamente sempre presentes na corporación, e dende logo a ruptura dese status quo que significou a entrada da Marea de Vigo no 15, queremos mantela porque entendemos que somos un contrapoder tamén desa realidade tripartidista que durante moitos anos pois significou esta cidade, e que nos lle dimos dende logo un aire diferente tamén a xestión de como se ten que facer oposición e de como se teñen que ser coherentes coas propostas políticas que se levan nos procesos electorais. Pois moitas gracias por vir aquí. Xa veremos como quedan eses resultados no 28M. Queda o sprint final. Moita sorte no resto da campaña. Moitas gracias. E nos vemos na seguinte entrevista de Atlántico TV.